Bueno, es de C, eu vou a dicir que eres de C. Para quen non entenda, C. Na C e dúas S, porque despois a min chámame de todas porque... Aunque en C se te habla mucho castellano, Se vivistes en un montón de sitio porque ti, que vamos a ese tema, mola a min, estuvestes moito tempo vivindo nunha caravana. 7 anos vivindo nunha caravana. Estive 7 anos vivindo íntegramente na autocaravana, en pisos, en casa alquilada, sin nada. O sea, sempre ao mesmo sitio ou ibas... No, movéndome por el viento y por las mares y Por las donde olas. el viento me llevou, non? No, a ver, o 95% do tempo estiven por Galicia. Sí. Esta zona, pois, porque me gusta, porque está ben para surfear, porque está ben para voar. Entonces, ás veces decidía onde iba a vivir ese día, esa noite ou esa semana en función de se iba a haber olas nesta praia ou se había boas condicións para voar en parapente neste outro sitio. E aí xa, en conta de que este tema de poder dormir donde queiras, cando queiras, e ter esa libertad... Pero 7 anos... O sea, cabe unha vida, eu pensei moitas veces, cabe unha vida dentro dunha furgoneta estar 7 anos?